Bo día. Dá comenzo o acto de toma de posesión do presidente da Xunta de Galicia. Procedo a dar lectura ao Real Decreto 373/2022 do 12 de maio, polo que se nomea presidente da Xunta de Galicia a Alfonso Rueda Valenzuela, de conformidade co disposto no artigo 152.1 da Constitución e 15.2 do Estatuto de Autonomía de Galicia. Nomeo presidente da Xunta de Galicia a Alfonso Rueda Valenzuela, elixido polo Parlamento de Galicia na sesión celebrada os días 10 e 12 de maio de 2022, dado en Madrid o 12 de maio de 2022, Felipe Rey, Pedro Sánchez Pérez Castejón, presidente do Goberno. Prégolle ao señor Rueda Valenzuela que teña a ben prestar o xuramento ou a promesa do seu cargo. Xuro ser fiel ao meu mandato como presidente da Xunta, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado, e exercitar as miñas funcións no interese supremo e exclusivo de Galicia e de España. Cumpridas as previsións legais, don Alfonso Rueda Valenzuela queda investido da autoridade, do tratamento, dos dereitos e dos deberes inherentes ao seu cargo de presidente da Xunta de Galicia. Ten a palabra o presidente da Xunta de Galicia. Señora vicepresidenta segunda e ministra de Trabajo y Economía Social, señor presidente, expresidente del Gobierno, presidente Rajoy, señor presidente, expresidente da Xunta, presidente Feijóo, señor presidente Lage, señora presidenta de la Comunidad Autónoma de Madrid, señor presidente de la Comunidad Autónoma de Murcia, señor presidente de la Comunidad Autónoma de Castilla y León, señor presidente del Parlamento de Galicia, señoras e señores membros da Mesa do Parlamento, señor delegado do Goberno, señor alcalde de Santiago de Compostela, señora vicepresidenta segunda do Congreso dos Deputados, señor xeneral xefe da Forza Loxística Operativa en Galicia, señores representantes das Forzas e Corpos de Seguridade, señoras e señores compañeiros conselleiros do Goberno de Galicia, señores presidentes do Tribunal Superior de Xustiza e Fiscal Superior de Galicia, señora voceira do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e señor voceiro do Partido Socialista de Galicia, señoras e señores expresidentes do Parlamento de Galicia, señoras e señores presidentes das entidades e órganos estatutarios, señores presidentes das Diputacións da Coruña, Lugo e Ourense, señor reitor da Universidade de Santiago de Compostela, alcaldes e alcaldesas, cargos da Xunta de Galicia, representantes do resto das institucións, presidente da CCRN, editores, directores dos medios de comunicación, amigas e amigos que enchen varios locais, agradézolle moitísimo a toda a xente que está hoxe aquí, señoras e señores, moitas gracias a todos e a todas. A vontade popular de Galicia, representada a través deste Parlamento, afunde as súas raíces na idea de que as galegas e galegos, en tanto que cidadáns de España e das autonomías, temos o dereito e o deber de decidir por nós mesmos o noso futuro. Neste Parlamento, onde conflúe a pluralidade do noso pobo e onde veño de tomar posesión da máis alta das responsabilidades que outorga Galicia, penso que ha caído reflexionar sobre as orixes da nosa esencia colectiva. Poucas visións resumen tan ben a miña concepción desta terra como a do pontevedrés Valentín Paz Andrade, que se refería a Galicia como unha tarefa. Hai algo na nosa identidade que a converte nunha tarefa permanentemente inconclusa. Ese inconformismo cordial, tan noso, é a mellor motivación para avanzar cada día no perfeccionamento desta terra, co obxectivo de que os que nos sucedan poidan vivila mellor ca nós. Este é un país do que os seus habitantes non nos sentimos xamais propietarios, senón máis ben usufructuarios. Xa desde os primeiros pasos da nosa andaina colectiva, Galicia logrou conxugar unha orgullosa defensa do noso cunha desacomplexada apertura cara ao que vén de fóra, para mellorar, sempre para mellorar. Fixemos perfectamente compatibles uns mitos fundacionais que son un canto á resistencia coas chamadas á fraternidade entre os pobos que fixeron os galeguistas de todas as ideoloxías. Da unión dos bos galegos que preconizaba Curros Enríquez ata a Galicia con sitio para todos que imaxinou Castelao. Unha terra unida pola pertenza, os afectos e o desexo de facela libre e próspera entre todos e todas. Dúas mouteiras fundamentais dese vidrio histórico son, sen ningunha dúbida, a Constitución española e o noso Estatuto de Autonomía, dos que emanan as institucións do noso autogoberno. Con eles constátase que, por escuros que sexan os séculos e longas as noites de pedra, acaba triunfando unha Galicia amplia que quere e pode achegar un mañá mellor para os seus fillos. A Galicia autonómica, plenamente consolidada despois de 4 décadas, nace do legado dos galegos que a pensaron e dos que a foron construindo, de todos eles. Coñecer e respetar a historia común é o mellor escudo contra un dos grandes males que atenazan a política de hoxe, o adanismo. O mundo non comeza hoxe. A nosa andaina non empeza con nós. Somos porque outros foron antes que nós. Como di un dos proverbios que, na miña opinión, mellor explica a humildade coa que nos debemos conducir pola vida e tamén pola política, se logramos mirar máis lonxe é porque estamos subidos a hombros de xigantes. Aprecio, por tanto, e reivindico o noso pasado, o inmenso esforzo dos que nos precederon para construír unha Galicia mellor. E teño os pés firmes no noso presente, e ningunha das dificultades da nosa xente nin me é allea, nin debe selo xamais. E afronto con ilusión e con confianza o futuro, porque sei que os galegos imos seguir tomando boas decisións. O noso anhelo de seguir procurando xuntos as máis altas metas comúns non pode nin tampouco debe partir de cero, nin impugnar o avanzado polos que nos guiaron ata aquí. Durante as últimas décadas servín a Galicia como funcionario público. Servín a Galicia como alto cargo da Administración autonómica co presidente Fraga e servín a Galicia durante 13 anos como membro do seu goberno ao carón do presidente Feijóo. Durante toda esta traxectoria como servidor público tiven a fortuna de aprender, e de aprender moito ademais. Das xentes que coñecín, aprendín das persoas cos que traballei e traballo, ás que nunca lles estarei dabondo agradecido, e aprendín tamén da xente coa que vivín algún dos acontecementos que perfilaron a nosa historia recente, coas súas luces e tamén coas súas sombras. E a experiencia, esta experiencia que fun acumulando ao longo de todos estes anos, dende logo non neutraliza a enorme emoción que sinto, e todo o mundo pode imaginar nestes momentos. Ben ao contrario, acentúa, porque me axuda a comprender a grandeza da tarefa que me acaba de ser encomendada. Hoxe non tomo posesión dun cargo, fágome cargo das lóxicas preocupacións dos galegos de hoxe e tamén, especialmente, das incertas perspectivas para os galegos de mañán. O difícil contexto social e económico e en todas as ordes que vive Europa, que vive España e que vive Galicia, fai que guiarse a través del desde a estabilidade sexa casi máis unha obriga que unha simple opción de goberno. Dende logo, erra, ou considero que erra quen confunde a prudencia coa apatía ou coa falta de ideas. Ao contrario, a prudencia é unha condición necesaria, agora máis que nunca, para priorizar as necesidades reais dos galegos e prioриzalas sobre os dogmas, sobre as trivialidades e sobre esas modas efémeras que a veces, últimamente máis que nunca, inundan o debate público. E do mesmo xeito, gobernar dende a moderación é o mellor antídoto contra a intransixencia, as divisións estériles ou a polarización que lastran a convivencia e que noutros lugares, e non en Galicia, afortunadamente, xa son unha triste característica habitual da política. Teño a determinación de preservar Galicia das tendencias de ruptura que noutros lados se observan. Coñezo e quero e creo, ademais, firmemente nunha Galicia unida. Unha Galicia unida dende a Rúa Príncipe de Vigo, os cantóns da Coruña, ata a Praia das Catedrais. Dende as terras agrarias da Limia, en Ourense, ata os portos pesqueiros do Barbanza, e tamén dende a Praza do Obradoiro ata o Centro Galego de Bos Aires, dende un recuncho ata outro de Galicia, dende o máis cercano ata o que este máis lonxe. E creo, por tanto, nunha comunidade que se manteña a salvo desa miopía do localismo e a fragmentación que, co ariete de supostos agravios, o que fai é cargar contra a casa común que tanto nos custou e nos está costando construír. Por eso, Galicia va a contribuir con lealtad al fortalecimiento de España y del proyecto común europeo, que son espacios de libertad y de bienestar que, por supuesto que son perceptibles, pero que no tienen equivalente en el mundo actual. Y, por lo tanto, jamás nos vamos a escudar en la pluralidad para ahondar en la disgregación, antes bien al contrario. Lo que vamos a hacer es reivindicar esa pluralidad como una condición indispensable para mantenernos unidos. Y frente a quienes tengan la tentación de aprovechar los resortes del Estado para desgastar las instituciones, comenzando por la de Su Majestad el Rey Felipe VI, Galicia, en lo que de mí dependa, seguirá apostando por un modelo basado en la cooperación y en la fidelidad a la palabra dada. E o autogoberno fai posible que Galicia despregue potencialidades que permanecían aletargadas. O no espertar, o que chama o noso himno, prodúcese definitivamente coa autonomía, sen ningunha dúbida. Os galegos convertímonos en donos do noso destino e pasamos de ser espectadores dos acontecementos a protagonistas que toman decisións relevantes sobre o noso presente e, sobre todo, sobre o noso futuro. Semellante desafío non sempre é doado, normalmente non é doado, porque obriga a enfrontarse con situacións que requiren un alto grado de responsabilidade e un alto grado de prudencia. Pero, sin embargo, Galicia superou e vai superar esas probas e, dende logo, sin que a unidade esencial do noso pobo se vaia a resentir. Galicia o que quere é ser como Galicia. Eu creo que acertamos querendo eso. Non buscamos fora modelos que condicionen, que nos confronten con outras terras, senón que o que queremos é seguir transformándonos no noso propio modelo. Eu creo que a clave do éxito deste periplo, xa longo periplo autonómico, estriba en enorgullecernos, en primeiro lugar, do que somos e, sobre todo, de como somos. Somos un país de camiños e, polo tanto, temos que trazar un novo camiño político, os empeza, no que todos os galegos, e esa é a miña principal aspiración, poidamos transitar da man. En Galicia elaboramos a nosa identidade a través da suma, nunca da resta nin da división. A nosa lingua, a nosa cultura, a nosa tradición e o noso xeito de ser non se definen nin se van a definir nunca por colisión con outros elementos ou con outras sociedades. Creo que o que hoxe somos, e somos moitas cousas, e moi importantes, é froito dun traballo conxunto dos que construíron Galicia dende aquí, e a seguimos construindo, e de todos os galegos que tiveron que exercer a súa galeguidade fora da súa terra, e que tamén contribuíron moito a converternos na esencia de algo que é moi universal. Eu creo que a pluralidade de identidade galega non nos fai máis febles, nin nos desdebuxa, ao contrario, nos enriquece, nos afortala e amplifica a nosa proxección no mundo. Esta esquina verde de Europa que somos, somos tamén a culminación da columna vertebral do continente europeo, se reflexa, creo que moi ben, no Camiño de Santiago. O noso privilexiado balcón cara ao Atlántico é o mellor nexo entre os cidadáns europeos e os cidadáns americanos. A nosa posición xeográfica é, eu creo que en moitos sentidos, premonitoria do papel que nos tocou, nos toca e nos tocará exercer nun mundo que está cada vez máis globalizado. Polo tanto, eu exercerei o meu deber primeiro dende a sensibilidade, tanto á hora de abordar os problemas dos galegos como tamén, pero para eso estamos especialmente, para propoñer solucións. Cantas máis incógnitas, agora moitas, se cernan sobre o futuro dos galegos, máis determinación terá que amosar a Xunta de Galicia para que poida atoparse na nosa administración autonómica, a administración de todos os galegos e todas as galegas, un parapeto, un remedio ou, cando menos, un consolo. Señoras e señores, eu son un galego que ve nos seus compatriotas o mellor exemplo, sen ningunha dúbida. Eu son un fillo de Galicia, o que Galicia encomendou, acaba de encomendar que manteña a súa unidade, o seu progreso e o seu benestar. Teimarei, polo tanto, por ser digno deste pobo que demostra todos os días que é capaz de realizar os seus soños. E se o fai é gracias ao esforzo propio dentro dunha España democrática e no seo dunha Galicia autónoma e libre. E así temos que seguir sendo. Por lo tanto, seguiremos avanzando polos camiños da vida e da historia tamén, sen deixar atrás a ningún dos nosos, porque entonces ese avance claramente sería incompleto. Por lo tanto, empezo esta andaina animado por un galeguismo conciliador e inconformista, me dispoño a continuar o camiño iniciando unha etapa máis, e son consciente de que se inicia unha etapa máis. Tamén ao iniciar esta etapa miro atrás e contemplo un percorrido fecundo, no que os nomes de Xerardo Fernández Albor, Fernando González Laxe, Manuel Fraga Iribarne, Emilio Pérez Touriño e Alberto Núñez Feijóo marcan fitos que xa forman parte e formarán para sempre dunha historia gloriosa e orgullosa de Galicia. E me dirixo aos galegos, e así o farei sempre, libre de hipotecas, pero tamén cargado de débedas de gratitude. A primeira delas con miña familia, con meu pai. Se hoxe estou aquí é porque seguín o seu exemplo, pero non os seus consellos, e el sabe que o boto de menos. Coa miña nai, que me enseñou que unha nai todo entende e todo ampara. Con Marta, a miña muller, que, entre outras moitas cousas, é o mellor refuxio das decepcións, e aquí hai moitos que saben do que falo da política, tamén dos bons momentos, pero especialmente dos malos. Con Beatriz e Marta, as miñas fillas, que son tamén moitas cousas, pero sobre todas o mellor recordatorio de que vale a pena traballar polo futuro de Galicia. Gratitude tamén co meu partido, por suposto, o Partido Popular, que cunha enorme xenerosidade, en un tempo moi curto, me pediu que encabezase a tarefa de seguir imprimindo na Xunta de Galicia o proxecto político que máis se parece a Galicia. E, por suposto, nestas débedas que teño con tantísima xente, me sinto en débeda especial, e creo que o mellor resumo, con todas as galegas e galegos que no ano 2020 nos concederon un inmenso caudal de confianza. Tamén polos que non votaron no 2020 pola nosa proposta, con todos en xeral. Eu creo que ese caudal de confianza só se pode responder cun inmenso compromiso de traballo, e é o que quero facer hoxe aquí. Pode ou non pode, seguro que nestes anos me preocupei pois un pouco menos da relevancia pública e un pouco máis de intentar axudar o presidente Feijóo nunha tarefa que creo que fixo excelentemente, unha tarefa moi difícil, e, por lo tanto, son perfectamente consciente de que estiven moitos anos na sala de máquinas e tamén son perfectamente consciente de que me toca agora subir á ponte de mando. E estou moi orgulloso de asumir a responsabilidade que Galicia me otorgou, moi orgulloso, de verdad. Dareino, que non podo facer menos que dar todo o de min para que Galicia se poida sentir igualmente orgullosa do seu presidente neste novo comezo. Por tanto, imos seguir avanzando, unidos por esta senda de progreso tranquilo que representa Galicia, por esta normalidade excepcional que queremos que siga sendo, dende logo, normalidade, e que deixe de ser excepcional e que cunda un pouco sempre noutros sitios, e que xa convertemos na nosa bandeira. Por lo tanto, para esa tarefa pido a axuda de todos e de todas. E só podo ofrecer, pero ofrezo de corazón, todo o meu esforzo, todo o meu empeño e todas as miñas ganas. Moitísimas gracias. Galego, por favor, de pé.